40 startups galegas despregan dende hoxe os seus proxectos na Praza de España. Para nós é unha oportunidade moi boa de coñecer diferentes emprendementos creativos. Viñemos un poquinho a promocionar a nosa forma de traballar e o noso proxecto. Relacionarnos co resto de emprendedores, que para emprender nestes tempos fai falta eso. Precisamente este é o obxectivo da Pontap Store, ofrecer un espazo aos emprendedores para que amosen o que mellor saben facer. Traballei moitos anos en xadería tradicional, en pastelería, en chocolate, en cociña e ao final collín todo ese coñecemento e xunteino todo e surxiu unha melaca. Son eseado e pastelería alada. Son combinacións de texturas, sabores, ingredientes inusuales. Gastronomía, textil, arte, natureza, todo ten cabida na 8ª edición desta cita, na que o 55% dos proxectos están encabezados por mulleres. Somos unha empresa con perspectiva de xénero, tratamos de introducir figuras femininas onde non as hai, como por exemplo no mundo dos técnicos, de son, de luces. Queremos generar novos referentes. Queremos crear unha comunidade para apoiarnos, crear proxectos en conxunto, facer forza, tamén sentirnos acompañadas nese proceso tamén de emprender de forma creativa. O 40% son ademais proxectos que nacen no rural e a gran maioría comparten unha filosofía, a sustentabilidade e o coidado do medio ambiente. Intentamos que todos os nosos traballeres teñan unha relación entre o cultural, o artístico e o entorno para poder poñer un poquinho en valor o que temos ao noso redor. Todos representan unha Galicia viva, innovadora e creadora de futuro, reinterpretando algúns dos elementos máis típicos da nosa cultura. Fabricamos lume. Nada, vendemos salsiñas picantes feitas aquí en Galicia, como vedes tamén licor café que maceramos con chile habanero e tamén con un puntiño picante. E nada, un poquinho de salsas de churrasco tamén. É importante para nosotros de facer a conocer la cultura gallega a través de outros países, porque estuvimos viviendo en Londres y claro, es una cultura que tiene que ser descubierta. O Pontap Store acumula 8 anos de éxitos ás súas costas, non só servindo como escaparate para proxectos como estes, senón axudando a formar unha rede de apoio ao emprendemento que convirta a Pontevedra, alo menos durante 3 días, na capital galega das mellores iniciativas empresariais.